Coa confirmación da compra do Pazo de Montesacro por parte dun grupo empresarial, Cambados esgota as vías para evitar que o asilo acabe convertido nun complexo turístico. O BNG mantén que a operación aínda se pode salvar, insistindo en que o inmoble aínda pode ser destinado á residencia de maiores. Preocúpanos moito que ao Partido Popular non lle interesa absolutamente nada preservar o patrimonio. Temos exemplos dabondo onde non fai absolutamente nada, deixando ou no desleixo, no abandono, ou en casos como este non adquirindo para o público. E vemos como máis unha vez o que si fai o Partido Popular é actuar para facilitar o negocio, os seus amigos, as grandes corporacións e a todos aqueles que especulan. Os nacionalistas seguirán presentando iniciativas no Parlamento galego para non deixar escapar o que eles consideran unha oportunidade. Acusan o PP de chegar a este punto porque din era a onde eles querían chegar. Tiñan claro cal era o punto onde querían chegar, non? E era facilitarlle, efectivamente, o negocio a unha empresa. Temos que decir, polo que salen nos medios, porque non temos máis información, unha das cousas que preguntaremos á Xunta, unha persoa que era pois o alto directivo do Santander, sigue sendo, inda que ahora en Portugal, e que se se vai ao rexistro pois de mercantil e demais, pódese ver que todas as súas actuacións están relacionadas ca especulación inmobiliaria, non? A nivel local avanzan, non van favorecer a modificación de usos do asilo que se ten que someter ao pleno ou ser un elemento catalogado. O voceiro do bloque en Cambados, ademais, parecelle raro que os compradores non pasasen polo Concello para facerse co compromiso de que vai haber unha modificación urbanística. Hai unha figura dentro da lei de ordenación do territorio que se chaman os PIAs, os plans de interés autonómico, e que como ven, os proxectos de interés autonómico, perdón, e que eses van directamente ao Consello da Xunta e os pode aprobar. Nos extraña moito que se faga unha inversión de 3 millóns de euros, máis de 3 millóns de euros, sin contar con esa aval. Por lo tanto, nós non vamos blanquear a postura do Partido Popular nun pleno. E pídenlle á Xunta que exerza o dereito de retracto que se pode aplicar a bens protegidos e que se comprometa a non facer un cambio de usos. Imos seguir a demandar que isto é un espacio protegido, está dentro do BIP, que hai instrumentos na Lei de Patrimonio que permiten o tema de tanteo e retracto, que xa o pedimos no Parlamento, que xa o Partido Popular votou en contra, pero, de logo, imos a seguir insistindo para poñer en evidencia que siga habendo esa figura. Unha medida que tamén demandan os socialistas, que presentaron no Parlamento galego unha proposición non de lei que será debatida a semana que ven.